Ola, eu son Ana Viqueira García. Vouvos ensinar este libro titulado O misterio dos fillos de Lúa, de Fina Casal de Rei. Vaille unha gata chamada Lúa. Esta gata encontrárona no cementerio. Ao principio non a querían ter, porque a súa nai dicía que íalle pegar algo e que non querían máis animais na casa. Os seus donos son Branca e David. Eles dous son noivos. Sempre están xuntos. Esta gata ten un misterio, e é que sempre que paire, sempre lle desaparecen os gatiños. O primeiro que fan é poñer trampas, e aínda así xurden algún que outro problema cas trampas. A min gustoume moito este libro porque é entretido e pasóuseme voando. Gustoume tamén os persoaxes de Branca e David porque nunca perderon a esperanza. Fina Casal de Rei naceu en Pontevedra. Ademais de ser escritora, é profesora e periodista. É membro da Real Academia Galega e ten un premio á literatura.